Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información. Imos na radio e na televisión de Cerceda co informativo de hoxe luns, día 24 do mes de marzo. Pois falaremosles do Colexio Cruce. Lembren vostedes que tivo importantes desperfectos na cuberta por mor do temporal da pasada semana. Estiveron sin clase, ao menos durante 2 días, pero hoxe recuperaron a actividade lectiva, aínda que axustándose, adaptando a esas circunstancias. Falaremos deso, como tamén da renovación das plazas e das novas plazas na Escola Infantil de Cerceda, que ten o plazo aberto. Este mércores que ven, día 26, a unha charla sobre dano cerebral adquirido. Saberemos cando será e que teñen que facer para poder participar. Recordamos tamén que haberá no mes que ven unha nova recollida de plástico agrícola. Falaremos tamén do programa de envellecemento activo que organiza o Concello de Cerceda e de unhas xornadas de como planificar hoxe o relevo de mañá. Falaremos en que consiste, cando vai a ser, que será tamén así este próximo mércores. A carreira solidaria aos 11 das vías de Cerceda se celebra o sábado 3 de maio. Falaremos tamén de medio rural, da Xunta, a Consellería de Medio Rural, que proíbe as queimas agrícolas ata novo aviso. Tamén falaremos da ITV e dos deportes, porque el luns saberemos cales foron os resultados dos nosos equipos nesta fin de semana. En canto tempo, pois para mañán irá entrando xa un anticiclón pouco a pouco que remitirá o que son as precipitacións e o sol comenzará a tomar protagonismo a partir de mañán e pasado mañán. Hoxe retomaron as clases no Colexio O Cruce de Cerceda, despois dos desperfectos causados na cuberta polo, en este caso, polo temporal, en Martiño. O Colexio O Cruce comenzou de novo, retomou as clases, a excepción do programa Bos Días Cole, que non pudo levarse a cabo hoxe. Pois retomou as clases dentro da máxima normalidade posible, xa que sigue habendo que solucionar eses desperfectos. Traballouse por parte do Concello de Cerceda e por parte do Colexio a marchas forzadas para recuperar a actividade lectiva. Hoxe mesmo a Policía Local fixo un control de accesos e de aparcamento exhaustivo debido a procurar manter a seguridade e permitir a continuidade nos traballos de reparación da cuberta. Tamén o persoal de limpeza do Concello e o xefe de obras estiveron durante a fin de semana traballando, limpando e retirando os cascallos. Para recuperar as clases, o Concello habilitou 4 aulas no centro cívico e o centro tamén está utilizando parte do ximnasio como aulas e o resto do colexio, que non está afectado, sigue funcionando con normalidade. Así que volveron as clases ao Colexio O Cruce e agora se tenta a ritmo pois acelerado solucionar canto antes a cuberta que en este caso se viu afectada. Mais temas, falando tamén de curso escolar, da Escola Infantil, en concreto os Pillavans, porque ten aberto plazo para a renovación de plazas e para as novas plazas. Está aberto plazo agora ata o vindeiro 15 de abril, ata o 15 do mes que ven de abril, está aberto plazo para solicitar a renovación ou novas plazas na Escola Infantil para o próximo curso 2025-2026. A documentación precisa que se debe de axuntar xunto co modelo de solicitude poden atopala na sede electrónica do Concello, na web municipal www.cerceda.org, ou poden atopala tamén no rexistro do Concello, na planta baixa. A documentación debe ser presentada unha vez enchida na sede electrónica do Concello ou no rexistro xeral de xeito presencial ou tamén nos servicios sociais do Concello, en horario de 9 da mañán
a 2 da tarde. Un concello de Cerceda que ven de sacar a licitación a ampliación da Escola Infantil Os Pillabáns, unha actuación que vai a permitir mellorar a capacidade do centro e optimizar as instalacións para ofrecer un servicio de maior calidade. O proxecto, cun orzamento base de licitación de 151.000 euros, responde á crecente demanda de plazas e a necesidade de garantir un espacio adecuado para o benestar e o desenvolvemento de nenos e nenas do concello de Cerceda. A intervención contempla a construción de unha nova aula de 70 metros cadrados destinada ao grupo de idade de 1 a 2 anos. Nos últimos anos, a escola infantil experimentou un incremento na súa demanda, polo que este proxecto vai a permitir dar cobertura a máis familias e mellorar as condicións nas que se prestan os servicios de atención á infancia. O plazo de execución previsto será de uns 12 meses. Máis temas. Este próximo mércores, pasado mañán, haberá unha interesante charla sobre o dano cerebral adquirido. Vai a ser este mércores que ven, día 26, a partir das 11 da mañán e ata 1 no viveiro de empresas no Polígono Industrial do Acevedo. É unha charla sobre o dano cerebral adquirido, onde se abordarán as causas como poden ser ictos, traumatismos cranoencefálicos, pero tamén as secuelas e os recursos de atención que existen. Esta charla é gratuita, pero deben inscribirse previamente. Teñen que facelo no teléfono 652 770 653, 652 770 653. Está organizado pola Asociación Dano Cerebral Galicia en colaboración co Concello de Cerceda e ca Xunta de Galicia. Falámoslles tamén da recollida de plástico agrícola. O Concello de Cerceda volve a poñer a disposición dos veciños interesados a recollida de plástico agrícola gratuita, que será o mércores 9 de abril. Mércores 9 do vindeiro mes de abril se fará unha nova recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras do Concello de Cerceda que así o soliciten. Precisamente, o procedemento para solicitar esta recollida é a de chamar ao teléfono de Medio Ambiente, que é o 881 04 67 76, ou achegarse á terceira planta da Casa do Concello polas mañáns. Aí teñen que solicitar o servicio indicando cal é a cantidade de plástico que teñen que recoller e cal é o punto, evidentemente, de recollida destes plásticos. Un plástico que debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión e debe estar limpo, sin residuos e atado en fardos. Máis temas. O Departamento de Benestar do Concello de Cerceda está ofrecendo, dende xa fai máis de un ano, a actividade en forma corpo e mente, tamén chamada envellecemento activo. Actualmente se está levando a cabo nos locais sociais de Rodís, no da Silva, no de Queixas, no de Meirama, no da Baixa de Cerceda ou, en este caso, no propio local de Cerceda. Unha actividade que consiste en realizar diferentes actividades para adestrar a memoria e tamén ximnasia de mantemento básico para manter a mobilidade. Decir que actualmente, como decimos, se alguén quere sumarse pode facelo. É unha actividade gratuita, moi recomendada ás persoas de maior idade. Tanto a ximnasia de mantemento como a memoria se adestran ao longo destas xornadas, desta actividade de envellecemento activo. Se alguén quere sumarse pode facelo ou ben nas oficinas do Concello, aí poden anotarse, ou no local social onde se imparte esa actividade que lle quede máis preto do seu domicilio. Lembren que é unha actividade totalmente gratuita. Este vindeiro mércores haberá unha xornada chamada Como planificar hoxe o relevo de mañá. Está organizado pola Asociación de Empresarias Rurais que preside a cercedense Isolina Raña e será no viveiro de empresas de Cerceda este próximo mércores, día 26, a partir das 4 da tarde e ata 6. Unhas xornadas denominadas, ou na que se tratará a planificación e o relevo das empresas do agro e do gando. En este caso, se trata de unhas xornadas gratuitas no viveiro de empresas de Cerceda e que, se queren participar ou anotarse, pois que sepan principalmente que será este vindeiro mércores 26 de 4 da tarde a 6 da tarde e
nese tema, como decíamos, no de relevo nas empresas, pois falarán profesionais e especialistas e tamén analizarán casos reais. Acéptanse preguntas e respostas para rematar estas xornadas donde terán ao final un café. A asistencia é gratuita, como decíamos, e se pide confirmación. Poden facelo, poden confirmar a súa presencia no correo electrónico aser.empresarias@gmail.com. Fai 2 semanas se presentaba de novo a terceira edición da carreira solidaria Os 11 das Vías, que vai a ter lugar o sábado 3 de maio. O Concello de Cerceda presentou esta terceira edición da carreira solidaria Os 11 das Vías neste ano 2025. Se celebrará o sábado 3 de maio a partir das 4 da tarde e xa é posible inscribirse a través da páxina web de Carreiras Galegas, organizado polo Concello de Cerceda en colaboración co Clube Atlética Silva e o albergue da estación. Unha proba que combina zonas de trail e de asfalto nos seus 11 kilómetros de percorrido para dar a coñecer a Vía Verde, que une, lembren, dende Cerceda ata Oroso. Tamén haberá unha andaina de 4 kilómetros e que será posible inscribirse ata o mismo día para a andaina. O prezo para participar na carreira será de 6 euros, mentras que para facelo na andaina haberá que pagar 1 euro. En este caso será cantidades recadadas serán doadas íntegramente para a Asociación Española de Loita contra o Cancro. Decir que a última carreira se recadou 798 euros que foron entregados á Asociación de Loita contra o Cancro. Como decíamos tamén a pasada semana, a Consellería de Medio Rural prohibiu os permisos de queimas agrícolas, así que ata novo aviso non se pode queimar, non se poden facer queimas, non se tramitan permisos de queimas agrícolas ata novo aviso. Pois nos imos cos deportes, a saber como foi esta fin de semana dos nosos equipos. Comenzamos pola segunda categoría Galicia de fútbol, donde o Queixas volveu a vencer. Unha nova victoria para o Queixas por 4-0 o Atlético Castros. O partido, lembren que se disputaba onte pola mañán no campo da Revolta, foi un partido de total superioridade do Queixas, xa que antes do descanso xa vencía por 3-0. Na segunda metade non é que fora de trámite, pero prácticamente o Queixas non pasou a apuros e ao final conseguía aínda un tanto máis, 3 puntos máis para o Queixas. Os tantos foron acadados para Miguillas 2, outro Cristian e outro Gonzalo. E como decíamos, unha nova victoria para un Queixas que se afianza xa nesa segunda posición, que dá dereito ao ascenso directo, e ademais se separa con moitos puntos, máis de 11, co corte da promoción de ascenso. Así que o Queixas está en unha situación envexable para ascender de categoría e recuperar unha categoría na que xa estuvo a primeira Galicia. O equipo de Pablo está facendo unha magnífica temporada. Na terceira categoría Galicia, o Atlético Cercedense se viu sorprendido na casa e despois de unha brillante victoria pasada fin de semana, en este caso, pois chegou unha derrota contra o Bisantoña, un rival directo do Atlético Cercedense na loita por engancharse aos postos do ascenso. Atlético Cercedense 1, Bisantoña 2. O descanso se chegaba con empate a 0 tantos, pero na segunda metade chegarían os tantos nun encontro no que houbo bastante polémica e o Atlético Cercedense queixouse da actuación do colexiado. O tanto do Atlético Cercedense chegaría a cargo de Alejandro Grela, pero non foi suficiente e o Bisantoña nos últimos minutos se levaba os 3 puntos. Pola súa parte, o San Martiño perdía en Carral. Carral B 3, San Martiño 1. O descanso se chegaba xa con victoria do Carral por 2-1 e ao final sentenciaba o partido o equipo local. O tanto do San Martiño acadado por Ismael, mentras que o Rodís vencía
en Pontecarreira. Outra victoria, xa son varias consecutivas para o Rodís, se vencía a Pontecarreira 1, Rodís 2. O descanso xa vencía o Rodís por 0-1 e despois conseguía o tanto da sentencia, tantos acadados por Javier e por Cristian. Como decimos, na clasificación Rodís sube postos, sale dos postos baixos da parte baixa de todo da tabla e o San Martiño mantense nesa zona media. Nos imos co fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuveniles que caían derrotados contra o Atlético Marte. Atlético Marte 4, Atlético Cercedense 0. Unha derrota xa no descanso, era casi que estaba sentenciado con 3-0 o descanso. O Atlético Cercedense non pudo facer nada xa na segunda parte. Pola súa parte, os cadetes perdían contra o Portazgo B 3, Atlético Cercedense cadete 0. Os infantís, pola súa parte, vencían na casa na xornada de onte. Atlético Cercedense infantil 3, Carral B 0. O descanso xa vencían por 1-0, os tantos do Atlético Cercedense, 2 para Oriol e outro para Marcos. Os alevíns perdían en Ordes 5, Atlético Cercedense Alevín 1. Os benxamíns, o Benxamín A empataba 5 tantos, Atlético Cercedense Benxamín A 5, Pastoriza 5, o Atlético Cercedense B descansaba e os prebenxamíns venceron en Mera, Marino 0, Atlético Cercedense prebenxamín 2. No fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, Cerceda Veteranos 2, Piadela 0, con tantos de Vilariño e de Fabián, 3 puntos para o Cerceda de Veteranos. E na segunda B de veteranos, o San Martiño empataba de novo, en este caso na casa contra o Imperator, San Martiño 3, Imperator 3 tantos de Marco. E o Rodís de Veteranos vencía tamén unha nova victoria consecutiva para o Rodís de Veteranos, que vencía por 4 tantos a un Olímpico B, con tantos de Fernando de Albite. En este caso, os tantos foron, como insistimos, acadados por Fernando por Albite e o resto tamén dous componentes do Rodís. Pois mañán o que nos di Meteo Galicia é que vai remitindo a este mal tempo e vamos recuperando lentamente a influencia anticiclónica. Mañán pola mañán aínda teremos ceos que estarán parcialmente nubrados con néboas nas comarcas do interior. Xa, segundo avance o día, iránse abrindo claros canto máis ao sur de Galicia e as temperaturas, as mínimas van a sufrir un lixeiro descenso e as máximas van a ascender. O vento vai a soplar do nordés, moderado no litoral e frouxo no resto. Pois co tempo rematamos o informativo, nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión está Manuel Iris e na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.